Que tal, boas noites? A cidade fai balance tras o paso do Félix. De contado vemos cales foron as principais incidencias que deixou o temporal. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Dúas árbores caídas, unha en Cacheiro e outra en Campañó, caída de pedras na calzada de Mollabao, arquetas movidas en Loureiro Crespo e Pintor Laxeiro e unha chapa solta no Gorgullón. Esas foron as pequenas incidencias que a borrasca Félix deixou na nosa cidade. Dende o goberno local xa anunciaron esta mañá que seguirán alerta por posibles tormentas que poidan chegar nos vindeiros días. Afortunadamente, o temporal non foi tan virulento como se anunciaba previamente e, bueno, pues agradecerlle a todos os servizos que estiveron en alerta durante todo o fin de semana, porque aínda que o venres non estaba declarada alerta, que era a partir do sábado, nós sí que xa tivemos intervencións a noite do venres para o sábado. Bueno, pues seguiremos pendentes da evolución do tempo, porque realmente, bueno, pues estos son borrascas que nun inverno normal en Galiza veñen con frecuencia e que nesta época na que estamos, ademais, bueno, pues é cando poden darse con facilidade. A Xunta vai mellorar o sistema de augas no Instituto Torrente Ballester. Os traballos levaránse a cabo durante a época estival e traen consigo o asfaltado da zona de acceso ao instituto e a zona do aparcadoiro. A Xunta de Galicia acometerá novos traballos de mellora no Instituto Torrente Ballester. Trátase da separación das augas pluviais e fecais co fin de evitar verteduras á rede de sumidoiros municipal. O fin destes traballos é o de mellorar o sistema de augas residuais do Instituto e tamén o de mellorar a zona de acceso ao centro, que será asfaltada. Esta é unha obra que entra dentro das últimas que acaba de adxudicar a Xefatura Territorial de 2 millóns de euros, é dicir, estamos a falar de 1 millón de euros na provincia en primaria e 1 millón de euros en secundaria que se acaba de adxudicar e tamén están a traballar en próximas adxudicacións que se van a ir acometendo próximamente nas próximas semanas. Están traballando proxectos e eu quero aproveitar para agradecer tanto ao director, pero tamén ao inspector, pero tamén ao equipo directivo do centro e sobre todo a todos os traballadores, digamos, os que están no equipo da Xefatura Territorial, porque con poucos medios, porque temos algunha xente de baixa, algunha xente que se xubilou, pero están traballando arreo para poder acometer todas as inversións que se van a acometer agora nos próximos meses. Estes traballos acometeránse nos meses do verán co fin de afectar o menos posible o desenvolvemento do curso escolar. Unhas obras que contarán cun investimento de 28.000 euros e que se desenvolverán nun período comprendido entre os 20 e os 25 días. Dende o Instituto agradeceron que dende a Xunta de Galicia acometan estas obras. Teño que destacar sobre todo o feito de que cando se notificou a Xefatura Territorial a necesidade de obras no centro, a colaboración foi máxima, atendéusenos con bastante celeridade e, bueno, sobre todo o máis importante para nós é que se adxudicaran estas obras, sobre todo que se leven a cabo fora do períodos lectivos, nos meses de verán, para que non afecten as actividades docentes do centro. Con estas obras, a Xunta de Galicia continúa así cun plan integral de mellora e renovación en distintos centros educativos da provincia de Pontevedra. Máis de 2 millóns de euros foron adxudicados nos últimos días para a posta en marcha de diversos proxectos en centros de primaria e secundaria. Segundo especificou Pérez Ares, o xefe territorial de Educación, os proxectos de eficiencia enerxética nos centros educativos serán claves para o goberno galego nesta legislatura. O Concello de Pontevedra estará presente na vindeira edición de Nextrópoli, o evento máis importante de América Latina vencellado deseño e arquitectura. Trátase dunha cita internacional que ten unha media de 55.000 asistentes durante 6 días. O Concello participará no Congreso vindeiro luns 19 cunha conferencia maxistral do alcalde sobre o proceso de transformación en Pontevedra. Sen dúbida é interesante asistir a estes eventos, non só por compartir a nosa experiencia ou non só a nivel conceptual ou teórico, senón tamén pola cantidade de representantes dos medios internacionais e futuros prescriptores da cidade. Un posicionamento como este sería moi difícil de acadarse con calquera estrategia de marketing de calquera departamento de promoción da cidade. E a verdade é que nós o facemos
de forma pois solamente costeando os viaxes do equipo que nos acompaña. Polo tanto, moi agradecidos. A concelleira de Promoción da cidade explicou esta mañá que a presenza de Pontevedra nun foro desta envergadura suporá, ademais de amosar os seus logros urbanos, tamén manter contactos con representantes dos medios de comunicación internacional e con futuros prescriptores da cidade. Culías tamén anunciou que nesta viaxe tratarán de rendibilizar ao máximo as visitas para promocionar a cidade. Con este motivo, martes 20 de marzo, o alcalde asinará un convenio de colaboración coa Secretaría de Desenvolvemento Económico do Estado de Cidade de México para potenciar o crecemento de oportunidades entre ambas cidades. Este venres celebrarase o pleno extraordinario solicitado polo Partido Popular. Na sesión vaise analizar o procedemento de licitación do contrato do Servizo Público de Abastecemento de Auga e Saneamento, un dos contratos máis importantes en tempo e orzamento para o Concello de Pontevedra. En todo caso, facer, digamos, unhas pequenas anotacións, decir que o pleno, en primeiro lugar, por entrar xa na cuestión, pois cabría perfectamente dentro de un pleno ordinario, que decir, non aporta nada novedoso que non entrara nun pleno ordinario, tampouco significaría ningún retraso, porque, digamos, entraría tamén no pleno, podría entrar no pleno ordinario do mes de marzo, non? Ao mesmo tempo, tamén, o que xa unha cuestión que vos dixereu, aparte da cuestión de que podría entrar no pleno extraordinario, esta cuestión que presentan a pleno, como xa vos dixeron no seu día, en ningún momento pois fixeron esta petición na mesa de contratación, non? O pleno ordinario celebrarase ás 10:30 deste venres. A continuación, a 1:30, terá lugar este pleno extraordinario, onde en primeiro termo o voceiro do PP interpelará ao alcalde polo contrato do servizo de auga. Despois o alcalde dará resposta e a continuación, nun segundo punto, si haberá debate con todos os membros da corporación. Cabe lembrar que a mesa de contratación para o servizo de auga está sen data concreta para a súa celebración. O voceiro do goberno local deixou hoxe claro que a decisión que se tome no pleno non será vinculante nin afectará a ningún punto nin proceso do contrato de auga. Raimundo González entende que a petición para celebrar este pleno extraordinario se debe únicamente a unha artimaña política do Partido Popular. O Concello de Pontevedra vai instalar 2 ou 3 novos centros de compostaxe na zona de Eduardo Pondal o Gorgullón, xa que en 4 días encheron os xa existentes. Isto débese, segundo Carme da Silva, a que máis de 140 familias están formando parte deste proceso. Se na pasada semana dende o Concello anunciaban a posta en funcionamento dos composteiros en San Brais en Eduardo Pondal, nesta semana, dende o Concello falan do éxito desta iniciativa. As previsións para estes centros de compostaxe en Eduardo Pondal eran de 15 días. A sorpresa chegou ao Concello cando nun día xa se encheu o composteiro enteiro. Un dato que, segundo a concelleira de Servizos, avala o interese pola compostaxe e o medio ambiente na cidade. De 44 familias que asinaron o seu compromiso dende o Concello, estiman que con este resultado entre 140 e 150 familias están formando parte deste sistema de recollida de residuos. Con este éxito, nesta zona da cidade, o Concello instalará 2 ou 3 composteiros máis no Gorgullón. Esta mañán, a primeira hora, foron as mestras composteiras que van todos os días por ali a ver como estaba. Comprobouse que a calidade das aportacións é moi boa, a xente está separando moi ben os biorresiduos para aportar, pero que as aportacións son moi superiores ás previstas, sendo conscientes como éramos de que iba a aportar xente que non estuvera anotada. Pero, bueno, aún vai a unha velocidade moi superior. No centro, en San Brais, que polas persoas que solicitaran íbamos colocar un centro de 6 módulos. Finalmente, en previsión de ampliación, pusemos un centro de compostaxe comunitario de 10 módulos e afortunadamente o fixemos porque hai moitísima máis xente aportando da que era previsible. Hai moita xente que voluntariamente se está chegando ali. Na zona de Eduardo Pondal decidirán as posibles novas ubicacións de novos composteiros na vindeira comisión de seguimento deste servizo. Pola súa banda, en San Brais, o composteiro comunitario puxose en funcionamento o pasado luns e, aínda que nunha primeira valoración falouse dun centro de 6 módulos, ao final instalouse un de 10, un espazo onde, segundo da Silva, non está cheo ao 100%, pero xa houbo que repoñer o estruturante.
Xa está aquí o Saltóns Club, unha iniciativa na que se dá visibilidade ás zonas verdes da cidade, fomentando o cuidado do medio ambiente. O proxecto destinado a nenos de entre 5 e 12 anos pretende promover a creación de grupos que xoguen nos espazos abertos. O obxectivo deste programa, os obxectivos son dar visibilidade ás zonas verdes, por unha banda, desfrutar delas, destes espazos naturais que temos tantos e de tan rica variedade na nosa cidade, fomentar o cuidado do medio e o respeto cara ao medio natural e tamén fomentar a creación de grupos de nenas e nenos que xoguen en conxunto nos espazos e zonas verdes. Saltón Club é un programa de dinamización de parques e espazos verdes con actividades vencelladas coa arte, a actividade física e os xogos de natureza e que está dirixido a nenos e nenas de 5 a 12 anos. Unha iniciativa que ademais tamén incluirá actividades para nais e pais. Saltóns Club organizará ata 6 actividades en distintos xardíns e parques de Pontevedra durante a primavera. As dúas primeiras citas serán neste mes, o luns 26 de marzo nos xardíns de Belas Artes e o xoves 29 no Estudo Bonobó. As actividades son de balde, pero todos os interesados deberán inscribirse na web municipal pontevedra.gal/saltóns. Os nenos inscritos recibirán unha merenda. Os que non o fagan poderán igualmente participar nestas actividades. Sino como unha propia actividade para pais e nais. Dende este luns e ata o mércores, todos os pontevedreses e visitantes da Boa Vila que o desexen poderán coñecer toda a oferta turística que nos ofrecen dende o norte de Portugal para esta Semana Santa. A Praza de España conta dende este mediodía cun autobús que promociona Porto e o norte de Portugal. Tenemos toda la información de las principales ciudades de Portugal y toda la agenda cultural del norte de Portugal. Vamos a estar el miércoles. Por lo tanto, invito a toda la comunidad de Pontevedra a visitar el autobús del Porto y Norte. Este autobús interactivo ten como fin potenciar en diferentes sitios de Europa toda a oferta turística que nos ofrece Porto e o norte de Portugal. Pero o encargado do turismo desta zona, Pontevedra e Galicia, son un público clave para a Semana Santa no norte luso. Marcos Sousa lembrou esta mañá que o turismo español e concretamente o galego é o de maior importancia deste destino que presenta como grandes atractivos a natureza dos territorios do norte de Portugal, o turismo accesible e o encanto dos seus 4 lugares patrimonio da humanidade como son o Centro Histórico de Porto, o de Guimaraes, os viñedos do Alto Douro e o Val do Coa. Outro dos atractivos desta zona poden ser os seus 4 parques naturais e os 19 lugares da Rede Natura. Ademais, o turismo gastronómico atópase nos 5 principais motivos polo que os visitantes van a Porto e tamén ao norte do país veciño. Tempo xa para repasar outras noticias do día en Pontevedra. Os veciños afectados polos atrasos no IBI en Poio comezarán as movilizacións. Tras un encontro celebrado onte convocado polo Partido Popular, os veciños preparan unha manifestación de protesta na que exixirán ao Concello que tome medidas para mitigar os graves problemas que están a causar. O voceiro do PP cifrou en 4 millóns de euros a contía que recadará o Concello de Poio en 2018 en concepto de IBI. A Federación Provincial de Comercio estima que os comercios da provincia facturarán ao redor de 14 millóns de euros para o Día do Pai e agárdase que o gasto medio por persoa sexa de máis de 38 euros, incrementándose lixeiramente as cifras con respecto ao 2017. No caso da cidade de Pontevedra, calcúlase que os pontevedreses farán un gasto de 1,9 millóns de euros con motivo deste día. Os servizos de emerxencia actuaron de madrugada na zona de Lourido en Poio para sofocar o lume declarado nunha vivenda desocupada. Por causas que aínda se descoñecen, o lume declarouse pouco despois das 11 da noite do domingo, aínda que sen supoñer un risco para a integridade física das persoas. As lapas afectaron a unha das habitacións e provocaron o derrube do tellado. Así rematamos por hoxe. Mañá estaremos de volta a partir das 9:30 con toda a actualidade da xornada. Pasen boa noite. Adeus.